en lingua de xabarín. Come mocos de troll, mide 5 metros, pero ten os pés ananos, gusta lle pegase cacas ao nariz, apesta lle ao lento, ten un ollo grandísimo e outro anano, gusta lle darse bicos coa súa novia, o pis a ella azul e a caca vermella, usa un anorak con pel de crocodrilo e dentes de troll e ten 1000 anos. Chámase Tocán, ten cabeza de gato e ten corpo de can. Vive no bosque, come culos, gusta lle xogar a comba, ten 110 anos, ten medo ás arañas, bebe pis, traballa no basureiro, encanta lle xogar a comba cun cabalo que é o seu amigo. Chámase Xatigro, ten a cabeza dun tigre e o corpo dun xabarín. Viste un vestido de caca, come salchichas de rato e bebe pis de cabalo. Os seus zapatos son de pel de rato. Vive nunha cova subterránea, dúchase con caca rancia. Odia comer brécol. A súa colonia é de peixe morto de 15 días. Mide 3 metros e medio. Chámase Hans Maki. Ten cabeza de hámster e corpo de mariquiña. Come vermes con ollos de morcego. Vístese con cairos de Drácula. Vive na barriga dun dragón. Ten 7 brazos. Ten 1080 años. Gusta de xogar o pilla-pilla. E xigante, o seu sono é voar. Chámase Osado. Ten cabeza de gato e corpo de oso. Lingua de can e ollos de Drácula. Xoga coalá e é moi xoguetón. Come peixe e carne e moi gordecho. Tamén é moi dormilón. Vive en Hawái. Viste con saia hawaiana e misterioso. Gústalle leer moito. Ten moitos amigos mofetes gordechas. Ten pecas, as mans son moi longas e os pés son moi pequeninos. O meu monstro chámase Tartagat. Ten 18 anos, come verduras, xoa coalá, vive en California. É moi listo, ten moita forza. Ten a cabeza de gato, corpo de tartaruga e osos de serpente. Escube veneno desintegrante. Pode hipnotizar, pode revivir calquer cousa e pode facer invisible. Chámase Falpata, ten corpo de falcón e cabeza de pato. Ela come vasoia, é moi pequena, ten un nano, viste un vestido con medias e unha rapaza. Ten un noivo que se chama Tibulo. Ese rapaz ten 1000 anos e viste un traxe con gravata. A miña monstra encanta lle bailar, tamén gusta lle xogar as agachadas e gusta lle ir á escola e estudiar moito. Vive nunha casa enorme. Ten alerxias ás flores, pero non a todas as flores, e ás margaridas e aos xeranios. Non fala nada e o noivo tampouco fala. Ten unha amiga que se chama Elena, que ten un ano, os mesmos que falpa. A miña bestia chámase Elecana. Ten cabeza de can e corpo de elefante e vive nun buraco moi grande. Come carne, follas e bebe Fanta. Viste cun chaleco de plumas. É o animal máis rápido do mundo. É a animal máis grande do mundo. Durme nunha cama de pinchos. Ten 2000 anos. Miña bestia chámase Monca. Ten corpo de mono e pezuñas de can. Vive nunha cova. Come caca e bebe pis. Durme nunha cama
de ratos pochos. Dúchase nunha ducha de lixo. Vístese con vermes de seda. O seu retrete é unha roca e o teito cheira a peidos. Gústalle xogar ao fútbol. Está casado cunha gorila. Chámase Pasaleón. Ten cabeza de león e ten corpo de pásaro. É amigo de Coifante. Ten 91 anos. É feroz, pero ao mesmo tempo amable. Come xices e mel. Ten medo ás helenas. É grandísimo. Gústalle tirarse ao chan. Chámase Casaro. Ten a cabeza de pásaro e con corpo de can. Gústalle xogar moito a bomba. Gústalle comer ollos de morcego. Tamén lle gusta comer sopa de ollos e botar pedos. Vive nunha árbore. Chámase Pixigüiráunfa. Ten cabeza de xirafa, lingua de lagarto, corpo de pingüín e ten patas de formiga. Come ollos de dragón, dedos de gato, pingas de sangue de rato, gas de mofeta e unhas de crocodrilo. Vístese cunha saia hawaiana e cun suxetador. Vive nun cementerio. De merenda come gusanitos, gústalle facer bolas, ten medo ás formigas. Ten alerxia ao pelo de sobaco de home. Chámase Tíbulo. Ten cabeza de porco, man de lobo, barriga de mono e pés de león. Ten 1000 anos. Usa peles de can. Gústalle andar nu. Come pirolas e bebe alcohol. Os seus sobacos apestan. Chámase Peimón. Ten cabeza de peixe e corpo de mono. Ten 12 anos. Come plátanos. O que lle gusta máis é que pola noite lle cantes unha nana. Gústalle moito ver a tele. Dúchase en salsa picante e sécase con espagueti. Come caca, bebe pis con flores. Xoga unha pelota chea de barro, ten un patiño. Chámase Coifante. Ten a cabeza de coello e o corpo de elefante. O seu amigo é Pasaleón. Ten os pés xigantes, ten 19 anos. É co corpo xigante. Pode pisar xente, ten tromba, meren dazadas, vive nun cemente e o come nenas e peixes. Chámase Lecán, ten cabeza de elefante e corpo de can. Come toses, gústalle xogar a tirar libros. Vístese cun vestido de libros, gústalle bañarse en salchichas para ulir ben. Ten 17 anos e vive nun contenedor. Chámase Lourizo. Ten cabeza de ourizo e corpo de lobo. Ten pinchos, 3000 años.
lanza lume pola boca, come nenas, destroza todo, vive na montaña, un boitre na súa copa. Hai moitos morcegos e ratas, e tamén arañas e está todo oscuro. Chámase Manta Xaba, ten cabeza de xabarín, cola de manta, raya, cornos de xabalín, e una lingua pequena e muy azul. Come unas pocas de mazorcas e vermes, non ten pez. Ten 69 años, gusta lle xogar a comba da morte, apesta lle un montón o alento. Nunca se ducha, es muy pequeño, también ten cresta vermella. Llámase Gatono, ten cabeza de gato y cuerpo de mono, es anano y gordo, ten una boca grandísima, con dientes grandes y muy afilados. Come carne, es muy fuerte, vive en la cova con morcegos, encanta ir a cazar, gusta jugar a cazar. Ten 1000 años, mide 70 metros, no ten miedo a nada. Leva lentes, siempre se ducha en agua, encanta ye comer personas. Llámase Aramía, ten cabeza de rato, cuerpo de hormiga, muy pequeño, ten a boca pequeña, come queijo fresco. Es muy simpático. Ten una raya rosa de hawaiana y vive en una casa pequeña. Llámase Porco Pardo. Ten cabeza de leopardo y cuerpo de porco. Come carne curada. Ten miedo a serpentes. Estornuda coa flores, viste tutú XXXL, ten 2000 años, a su cor favorita es o verde, es muy veloz. Chámase Tigrelo, ten cabeza de tigre, patas de camelo, e pez de león. Come ratos, encanta de bailar, también come nenos, y ten a boca como un neno, ten a lengua como una perna, metes en salsa de carne para comerla y chuparla, y después bailas la salsa no. Ten miedo a ras, ten alergia a ensalada, viste vestidos muy elegantes. Llámase Lobalo, come caca de troll, ten 1000 años, ten cabeza de lobo y medio cuerpo de caballo, gusta de beber pis de caballo, estudia mucho, mete o dedo na nariz. Además de comer caca de troll, come hoyos de troll. Vive en una cova redonda.